Vilagarcía continúa reformando o seu servizo de protección civil. A última das achegas do Concello permite ao servizo de emerxencias adquirir un novo vehículo para o seu parque móvil. O camión conta con todos os equipamentos necesarios. Foi un vehículo diseñado dende o propio servicio, o cal fai que sexa un vehículo realmente funcional, non? Porque é un pouco diseñado en vista ás necesidades e a sistemática de traballo que temos no propio servicio. Este novo vehículo ven a sustituir a outro camión que cubría as mesmas emerxencias. O camión adquirido inclúe novidades importantes para mellorar o servizo. Que ten a capacidade de xerar directamente espuma, igualmente ten un depósito de agua, leva unha bomba de un caudal superior ao que tiñamos anteriormente. A súa cor vermella chama a atención para evitar accidentes nas estradas cando estean realizando unha intervención. Pero ademais o camión conta con numerosos dispositivos electrónicos que aportan máis información aos traballadores. Despois leva dispositivos electrónicos de localización, monitorización remota, se pode ver en remoto onde está o vehículo, se ten auga, se non ten auga, nivel de combustible, o sea, todos os parámetros do vehículo, nivel de auga, se está a bomba conectada, se ten os rotativos encendidos e todo eso se pode monitorizar en remoto. O seu tamaño tamén está pensado para que poida cubrir case todas as emerxencias do municipio. O máis común son accidentes de tráfico e incendios, pequenos incendios, basicamente, non? Porque para incendios de máis entidade dispoñemos de outros vehículos con maior capacidade hídrica. Estamos falando de capacidades de 10.000, 12.000 litros, vale, este leva unha capacidade de 1.500 litros e un aporte de 125 litros de espuma que podría xerar espuma directamente xa. O camión tivo un custo que superou os 250.000 euros, unha aportación que ven necesaria dende o Concello dado o importante traballo que realizan os efectivos da Protección Civil. Un servicio, ademais, moi valorado pola cidadanía porque sabemos que cando estamos nunha situación de emerxencia, cando necesitamos axuda, e o vimos en Vilagarcía nos últimos anos en moitas ocasións, non somente nas inundacións, sino en un accidente, un incendio, temos a sorte de contar con equipos que saben o que fan, que están formados e que teñen os medios para acudir a unha emerxencia. O camión non é o único que estreou a Protección Civil de Vilagarcía. Os seus efectivos tamén contan agora con novos traxes preparados para cubrir calquera tipo de emerxencia.